Imos empapelar Altri. Ola, somos parte do equipo que fai posible o Salto en Galiza, un medio independente asambleario e coa mirada posta nos movementos sociais. A estas alturas xa saberás o que a multinacional portuguesa, a Xunta e Grinalia queren facer no corazón do país. Queren instalar unha fábrica que producirá 400.000 toneladas de celulosa, absorberá 46 millóns de litros de auga ao día e hipotecará as nosas vidas para sempre. Está en xogo o futuro dos nosos ecosistemas. Desde o Salto intentamos facer o que mellor sabemos para conseguir paralo. Levamos máis dun ano investigando quen está detrás e seguindo as movilizacións das veciñas da Ulloa desde Palas de Rei ata Bruxelas. Para iso, producimos un documental e acudimos a todas as protestas. Ofrecemos unha tribuna de expresión a todas as veciñas implicadas e fomos o único xornal en sinalar con nomes e apelidos aos responsables. Queremos seguir facendo, pero o bo xornalismo conleva moitos recursos. Custa acceder ás mellores bases de datos, custa desplazarse, custan os medios técnicos e, por suposto, custa pagar as mellores xornalistas, fotógrafas e deseñadoras. Por iso lanzamos un crowdfunding para seguir facendo xornalismo crítico, xornalismo libre, sen empresas detrás, sen xefes, sen donos e sen censura. Porque nós non somos como o resto. A nós non nos financia ningunha celulosa, nin ningunha empresa que non respecte os dereitos humanos. Non lle debemos nada a ninguén. Só as nosas máis de 10.000 socias e socios e os nosos case 2 millóns de lectores e lectoras as que xamais lles cobraremos por lernos. Nunca faremos os nosos contidos de pago porque cremos que a información é un dereito. Por iso é tan importante que, se podes, nos apoies. Quen queres que conte a nosa historia? Eles ou nós? Benvido todo o mundo a Catapulta, un programa do Salto Galiza sobre poesía, arredor da poesía, encol da poesía, sobor da poesía, tras a poesía. Eu son Samuel París, unha semana, bueno, un mes máis, que isto vai de mes en mes. Despois non vai todos os meses tampouco, o sea, cuidado. Son esas licencias poéticas que nos permite esta historia. Facendo todavía un podcast en directo en 2025, que pensabas que eso era cosa de pandemia toda a historia, pero aquí seguimos. En algún momento volverá todo isto, sabes? E aquí que estará Samu aquí esperando por todos vos. Aquí estarei, sí. Hoxe temos un lujazo, é o último programa antes do descanso do verán. Sabedes que polo verán aquí faz unha paradiña porque aquí non se para de calor, é mellor andar por aí. Temos o lujazo de poder parar esta etapa primaveral coa visita de Estíbaliz Espinosa. Benvida, Estíbaliz. Hola, boa tarde, Samuel. Que tal? Boa tarde. Que sonriente estás, porque ti fostes refrescarte, pola tarde. Sí. Meño fresca. Fresca fresquirma. Sí, notaste. Bueno, eso. Antes de nada, vamos a falar ahora, pero antes quería, ao principio de todo, saliu a campaña de goteo que ten activada a xente do Salto en goteo.org para empapelar Altri. Tendes aí, deixo vos por aquí abaixo a ligazón así, en pantalla. Sei que non podedes clicar nela ni nada, pero para que vos vayan sonando, digamos, os caracteres gl.goteo.org. Trades aí, tendes diferentes opcións para colaborar e colaborar co Salto para que estes de Altri non se salan ca súa. Estes teñen moito financiamento, os que vamos a contra non hai tanto. Entón, a xente do Salto está facendo un traballo flipante para informar da realidade do que se ajoche detrás desta historia que vai a joder o noso país se non lle poñemos freo. Entón, nada, botade un ollo, botade un cabo se queredes, na medida que podades, xuntadevos varios, poñede 5 pesos cada un, e aí, pois, todo suma.
faz algo. Se non, pois simplemente pois, cando a xente do salto faja algo, se non podes meter ningún peso, cando fajan algo, pois compartídelo. Dadenslo a alguén, no grupo da familia no que sempre hai alguén aí un pouco que anda que o discurso é un pouco, sabes, que os coitas en casi todas as emisoras, ese tipo de discursillo. Pois tamén lle poñedes un alaxiño da xente do salto. Dito isto, luns 16 de xuño, un calor criminal daqui na Coruña. Bueno, para mí está sendo un calor criminal. Creo que para Estibles tamén, se non se teria ido refrescar. Estamos no aniversario do nacemento, de Boccaccio, do nacemento de Xerónimo, Indio Sioux que... Dos saltos, o de saltar, precisamente, non? Cando saltas e dices Xerónimo. Que, por certo, vin que o nome de Xerónimo realmente significa un que vocexa. Bueno, pues entón ten sentido, claro. Flipas. Genial. Me flipas. O salto vocexando, Xerónimo. De Leopoldo María Panero, aniversario do nacemento de Leopoldo María Panero, de Tupac Shakur, por riba de todos isos, se vamos conformando unha pequena pirámide, arriba de todo, de Fernando Onega. Entón, esa pirámide truncada. Entón, que Fernando Onega... O Bloomsday, non? O día de... Bueno, de James Joyce, do Ulises de Joyce, non? O que se celebra en Irlanda estarán o 16 de xuño. Tamén, hoxe mesmo. Había que estar lendo agora o Ulises metido nunha piscina, pero non, ou no, mellor na praia, mellor no mar. Eso que che quería preguntar. Es un luns de 16 de xuño de 2025. Como é un día así para Estible Finoso? Poeta, performer, como é un luns? Performer, non. Che pese, cantante. Non. Como é un luns para min? Como foi o luns de hoxe? Quero dicir, vamos a pura cotidianidade. O sea, como se organiza un día dunha persoa tan ampla e tan expansiva como sí. Pois antes, por riba de todo, eu son como Fernando Onega, así no cúspide da pirámide eu son nai. Entón de aí para baixo todo é un chorrear de actividades, non? Entón todo, non vou dicir que todo orbite iso, porque realmente tampouco é certo. Son ríos paralelos, non? Que discurren a maternidade e a Estíbaliz que era no pasado antes de ser nai, non? Eu ás veces os meus fillos les digo, eu tiña unha vida antes de vos. Porque é difícil, non? Sempre pensamos que as nosas nais ou os nosos pais pois empezaron a vivir para nós, canda nós, por nós, e contra nós, e todo en col de nós, todo connosco. Entón, pois, un luns para min, non é un día especialmente terrible, non son como o gato ese Garfield que odiaba os luns, ni como moita xente, porque sendo autónoma para min todos os días son un pouco luns, entón traballo tamén as fins de semana, non me tomo moitas fins de semana tampouco, así que non teño luns determinados, para min é simplemente o día da lúa, pouco máis. Como observas, entón, quero dicir, como observas, digamos, a parte de traballo, no sentido, obsérvalo semanalmente, mensualmente, como te organizas dentro das moitas cousas nas que estás metida e faz, digamos, como chega a haber unha rutina na que diste, bueno, este tipo de tarefas, poñamos por caso, a parte administrativa, non? Chega trimestral, estamos agora a puntiño. Quero dicir, aí en plan de, bueno, estas cousiñas buenas pasan tal día, ou realmente vanse apagando lumes? Un pouco, a ver, non, me organizo, trato de organizar. Non son unha persoa moi organizada, debo dicir, pero sí que é certo que teño un horario. Cumpro uns horarios, moitas veces que se estenden, como digo, as fins de semana, festivos ou tal, ou pola noite, ou cando cadra, pero sí, trato de someterme a eses horarios, o que pasa que moitas veces é certo que todo come a parte administrativa, ou a parte de responder correos, ou a parte de extroversión, que a min é a que menos se me dá. Sí, é a que menos contenta estás con esa parte de... Sí, non, eu de extrovertida dou mal perfil.
O meu perfil bo é o da introvertida. Eu son introvertida. Entón Como me cho- gusta o traballo de introspección. A mí me gusta documentarme, gustame ler, gustame moito perderme en cousas que non estaba buscando nun principio, non? Esa serendipia de que estabas buscando algo, non? Un termo, unha expresión, unha cousa, bueno, que che serve para algún texto ou para algo que estás organizando ou artellando, e te vas, empezas a ramificarte. Gústame moito esa soño moito desperta, non? Nese sentido, con esas cousas, e me gusta moito pois iso, andar metendo a fuciño. Entón, claro, cumprindo prazos, digamos que non tampouco son das mellores que te vas a encontrar. E como equilibras todas esas partes, digamos, do teu traballo, non? De esa parte de documentación, ese marxe, digamos, para que a curiosidade abra camiño e ir enganchando nunha silviña e mirando esta portiña, abrir esta ventana. Toda esa parte, como a equilibras, digamos, que a parte, digamos, máis alimenticia, sabes? Máis menos poética, máis prosaica. Non sei se Máis mundanal. Bueno, pois cústame bastante. E a verdade, sei que hai moitas estrategias de, por exemplo, traer a túa vida diaria, non? A túa vida cotiá aos propios textos, que, claro, sempre hai algo, non, diso, da túa vida cotiá nos textos. Pero a mí moitas veces me gustou, ao longo, falo de libros pasados, non? Me gustou moito marcharme moi fora, porque precisamente eu penso que moitas veces o que fixen foi fuxir bastante. De feito, pois, antes de comezar falábamos dos blogs, non? Para min, por exemplo, os blogs ou internet foi unha fuxida, foi como escapo do sistema editorial, porque unha cousa é a literatura e outra é o sistema editorial. A industria, non? Que é unha palabra maravillosa que me encanta, non? Que tiña outro significado na Idade de Ouro e tal, a industria, ser industrioso, ser industriosa. Ula Entón, unha industria. cousa é o sistema. Ula industria. Sí, entón encántame o da industria editorial, o sistema, e claro, aí véxolle moitas costuras, non? Xa dende o principio, esas costuras capitalistas, neoliberais e tal, que a min me deprimiron moito. Entón, digamos que se ven. Eu xa dende pequena tiven a cousa de, bueno, escribo dende pequena, son pesada e canto e escribo dende pequena, son así de plasta, son igual que aos 6, 7 anos. Pero ese gusto, non, por escribir, que finalmente é un xogo, non? Escribir é un xogo coa lingua, un xogo cos demais, cos lectores, contigo mesmo, co pasado, co tempo, non? Co lugar, co que te toca vivir, non? Co espazo-tempo que che tocou. Pois iso sempre lle atopei un gusto, pero cando cheguei a publicar atopei outras cousas que xa dicía eu, isto a mí non se me dá. Eu non son boa niso. Cal foi ese primeiro non sei se desenjano é a palabra, é unha palabra demasiado grande, pero sí, esa primeira fricción, digamos, do paso da obra en sí ao que xa é obra publicada, en entrarse nesa no que ese desencantamento, non? Desencantamento do mundo, que dicían os sociólogos, bueno, cal foi así a primeira cousa que dixas, tío? Ostras, tío, a mí o que me gustaba era ler isto, escribilo, non sabía que neste proceso había hasta... Pois, a ver, eu empecé escribindo remontándome así moito, bueno, escribo dende, xa digo, dende pequena, cómics e tal, e teño todo guardado, ademais son así tamén de Dióxenes, como digo os meus fillos, gardo demasiado. Pero empecé escribindo en castelán. Pois cando tiña 15, 16 xa me puxen en serio, non? Con iso a poesía. Despois os 18, cando empecé a universidade, son neofalante. Eu, vamos, creo que son unha persoa que ninguén se esperaría que falase galego, non? Ou escribise en galego. Porque ninguén na miña familia o fala. Non sei, eduqueime en colexios nos que non se falaba o galego, nin de lonxe. Vivo nunha zona da cidade na que non se fala galego, ou é moi raro, bueno, algo se escoita, pero é máis raro, non, que outras. Entón, era pouco esperable que eu me decantase por aí. Gústame moito levar a contra. Son bastante desobediente, non? Entón, por fastidiar, o sea, non é por fastidiar, é porque pero por que isto non se fa, o sea, porque foi unha cousa completamente política.
aos 18 anos, cando entrei na universidade. Entón, empecé a publicar aí en fanzines, en cousas aos 18, 19, tes esa época super intensa, hormonal, Claro, cando tes o primeiro libro publicado ou gañas o primeiro premio, que no meu caso foi gañar un premio moi gordo, que ninguén se esperaba na miña familia, nin eu, nin ninguén, nin o propio xurado. Era Mecánica Celeste? Non, foi PAN. Mecánica Celeste foi un accésit no de Outes, no Francisco Añón, da Serra de Outes. Non, o premio grande foi o Esquío, que claro, era... foi unha cousa que caeu como unha bomba de súpeto, porque ninguén o esperaba, nin o xurado, ninguén me coñecía de nada, non, era algo que ninguén se esperaba. Que a mí é como me gusta gañar as cousas, non? Sí, sempre gaño cousas anónima, baixo plica, e é como realmente o valoro, porque senón xa non me fai tanto chiste. Entón, a primeira decepción foi cando empezas a recibir non os primeiros feedbacks, pero sí, que sei eu, empezas a ver, por exemplo, entrevistas e saen titulares completamente que non teñen, distorsionadísimos, cando ves os nesgos que hai cos que che fan as preguntas, o que realmente ves que esperan que ti escribas, non? E que ti igual non das ese perfil ou non vas por aí. Entón empezas a ver que hai uns nesgos e hai no sistema editorial galego daquela, que é un ecosistema pequeniño, que nos coñecemos todos, pero que empezas a ver, pues que había xa non só idadismo, que é moi claro, tamén sexismo, claro, había, hai, pero o idadismo non é tan evidente, tamén existe, non? Sexo e idade o que nos marca a todos sociolóxicamente é algo que se nota moitísimo, non? Entón, foron esas primeiras... Que notabas que querían meter nun caixón determinado... Algo así, sí. Tamén que esperaban como de min que reproducise certos discursos ou que fixese certas cousas que a min non me apetecía facer. E despois, o sistema editorial ves como funciona, que aquí é un sistema pequeno, non é un ecosistema, e é un ecosistema precario, non? No que a propia lingua, non? A propia lingua que vehicula a literatura, pois xa é unha especie botánica en perigo de extinción, non? Botánica ou animal, delicada, non? Entón, sempre estamos con materiais moi fráxiles. Sí. E claro, chegar aí, a min, creo que non é que me decepcionase, pero sí idealizaba moito, creo que romantizaba moito a literatura, non? Entón, claro, foi a partir dese premio, de repente, que o sistema literario volvese os ollos cara a ti e ver como esa nube de tags, non, que a mellor iban poñendo. Pode ser que vaya por aí o tema tamén de... Sí, as malinterpretacións. Creo que moitas veces todo o que acontece na literatura nesta época, que é unha época na que lemos moitísimo, lemos moito máis que ningunha outra, estamos constantemente lendo, non? Pero lemos non libros só, pero lemos... Pois iso, antes eran blogs ou lemos constantemente realmente, non? O que pasa que igual non o mainstream ou non o canon que queren algunhas persoas ou non, pero ler lese, non? Pero non é o mismo comer que nutrirse, o sea, hai matices entre, joder, é dicir, unha cousa é hai lectura, o sea, pode estar diante de un cartel de publicitario, estarlo lendo, outra cousa é entendelo, sí, ser funcional. Lectura funcional. Sí. Cosa que non estou sendo agora. Non, non estaba sendo eu. Sí, algo así, claro. Entón, é certo que lemos moitísimo e que pois iso, que funcionamos con materiais na literatura galega que son moi valiosos, que creo que temos que preservar. E non sei onde quería ir con isto de que lemos moito. Non sei, sí, iso, que igual eran, non sei se era onde me encasillaban ou onde eu sentía que me estaban encasillando, ou unha serie de nesgos que empecé a ver. E despois porque creo que é unha cousa de carácter, non? Creo que é moi difícil que che lean hoxe en día, que te lean calquera cousa, máis aló das entrevistas que te fagan ou das entrevistas que, sí, nas que saias, e a xente, vemos fotos, vemos entrevistas, vemos titulares, e é moi difícil profundizar nunha obra realmente.
Entón, eu creo que... sí, os malentendidos. Eu creo que hai moitos malentendidos na literatura en xeral, non? Creo que todos, eu tamén. Non é unha crítica, non é unha acusación a ninguén, nin a nada, non? Creo que nos equivocamos, entón a literatura necesita un tempo e un repouso que non ten, porque o sistema no que estamos é un sistema que obriga a novidade constante, que deglute, non é ese tempo, ese espazo-tempo que necesita, esa dilación, e por iso, pois, penso que realmente é moi fácil malinterpretar sempre as autoras e os autores, non? Sempre damos unha imaxe que pode concordar ou non co que realmente somos ou escribimos ou facemos por debaixo, pero acae ben nun momento dado ou mal, e xa está. Colles fama e botas a dormir, non? Que dicía a miña nai. Como é a túa relación ca sensación do tempo? Quero dicir, o tempo, o ritmo ao que pasaba e o tamaño que tiña na Estíbaliz de finais dos 90, comezos dos 2000, fora tamén das circunstancias vitais que van acompañando, quero dicir, o feito de ser nai, as responsabilidades que para ti supón no día a día, como comentabas antes, tamén entendo que tamén conforman un pouco pois, non, o tempo disponible, pois a mellor tamén pero máis alá da disponibilidade, falo da esa velocidade ou esa sensación, como a tes a día de agora? Cambiou con respecto aos comezos cando comezabas a escribir ou mantés algo que mismo? É unha cousa que me agobia a min particularmente, entonces quería ver como vives ti. Se me jode a min tamén. Sí. A ver, a min xa o concepto de espazo-tempo xa me interesa en sí, non? Porque creo que a idea literaria, a idea da literatura e a poesía traballa con iso, non? Nos estamos precisamente burlando o espazo-tempo nunha páxina, non? Na que podemos invocar e convocar a persoas que xa non están, lemos persoas que xa non están e tamén escribimos para persoas que non naceron ou que acaban de nacer ou que agora están, non? Creemos iso, non? Sería maravilloso que agora non que nos lese alguén que agora está empezando a falar, non? E que dentro de 20 anos pois lea a Samuel e non entenda con que me estou metendo, sabes, basicamente, porque non terá referencias de que... Sí, as referencias todas se perden, é verdade. É que Miguel Aixo Ferran Bello. Mira. Claro, as referencias, bueno, as famosas notas ao pé de páxina que constitúen outra literatura. Pero a relación co tempo, que era a túa pregunta inicial, que é unha pregunta que me parece moi interesante, non? Porque a relación co tempo está no miolo, non? Está no núcleo de escribir. Escribir e dilatar o tempo para crear outro tempo nunha páxina e estarmos así na mesma páxina, lector e autor ou lectora e autora ou como sexa, non? Estarmos na mesma páxina no mesmo espazo-tempo. Entón, cando eu empezaba a escribir, claro, o tempo era moi diferente. Como é lóxico, pois para empezar porque, bueno, pois eu vivía na casa con miña nai, con meu irmán, entón era unha vida completamente diferente. É verdade que, bueno, tiña un background familiar xa bastante desestruturado, per se, non? De seu. E é verdade que ás veces había momentos complicados, non? Pero en xeral o tempo era algo do que se dispoñía, era pois unha riqueza. Hoxe en día o tempo é unha pobreza, non? É andar aí arañando e arrabuñando as horas, os momentos, as estrategias para rabuñar tempo, non? E sentes presión, se acaba. Sentes presión con respecto as cousas que queres facer o tempo que se presenta por diante, a disponibilidade de tempo? Sí, de feito, antes era moito... Escribía e publicaba con moita máis regularidade e agora acumulo cantidade de chollo por sacar. Acumulo moitísimos libros que teño que sacar, que quería sacar. Entón están moitos acumulados, sí. Porque digamos que me crea certa presión, sí. E falando do espacio, por exemplo, para dar para un giro a outra cousa, dentro do teu día a día, de como te organizas, tes tamén o teu espacio, digamos, espacio ritual diario a hora de xa na parte da escrita, de operar, sabes? O sea, tes o teu recuncho no que cando Estíbaliz está escribindo, aquí non se pode entrar ou tal, ou
Ou eres máis líquida, digamos, pode... Tiven que licuarme. Sí. Non, sempre He sido licuada. sí, Algo estou así. sí, tiven que ser licuefacta e esprallarme un pouco por calquera espazo, non quero dicir, podo estar agora xa podo estar vendo Minecraft co meu fillo pequeno e estar escribindo no móvil directamente Wow. ou nunha pois nunha libretiña, non? Porque aínda me gusta ter contacto man papel que perdemos tanto, non? E que é tan importante o de escribir a man, pero bueno, é verdade que cada vez, bueno, levo moitos anos escribindo a ordenador, como igual che pasará a ti, non sei, pero e eu xa paso as cousas a móvil directamente, a nube, entón directamente escribo cando estou esperando no parque, cando estou aproveito aí para escribir cousas que se me veñen á cabeza, porque moitas veces é verdade que temos atoris, non? Igual tamén che pasa a ti. Eu sobre Estás na todo ducha, eso, flashes, exacto, sí, claro, estás o na móvil ducha, uso para esa parte, que é a parte de coller unha premisa de, ostras, molaba isto por aquí, tiño cousiñas así breves, despois xa para desenvolvelos, sí que xa me poñerse diante dun ordenador, dun libro, sabes, unha libreta, sobre todo diante do ordenador, e aí xa dar. É algo sí. similar no teu caso ou... Sí, é similar. Eu despois tamén teño que chegar aí o gran monolito do ordenador, non a rendirlle pleitesía. Pero é verdade que non teño rituais, pero sí que últimamente notaba que, por exemplo, me gusta cambiar de postura, poñerme de pé, escribir sentada, escribir no chan. Necesito un pouco como esa enerxía física, non? Porque escribir ten moito rítmico, non? Entón eu paseo polo pasillo ou polo corredor da casa ou por... creo que me gusta ter esa parte física, non, da literatura pegada ao ritmo orixinal, ao ritmo do paso ou ao ritmo do corazón ou do bater. Pouco se fala sempre se fala, cando se fala de escrita, non? Falase, hai 20.000 tipos de enfoques de como levalo, procesos de escrita, consellos, pero pouco se fala da parte do duro que é físicamente. Sei que isto dixo a calquera outra persoa que fai un traballo físico realmente... Sí. Joder, tal, obviamente non quero comparar, non é cuestión de comparar, pero dixo que o feito físico de estar amarrado al duro banco, non? Que dicía, sí, romance. Sí, é así. Pero, ten unha parte aí incómoda, tío, para a parte creativa, quero dicir, porque, joder, as ideas veñen, o sea, a parte de estar en movimento, favorece moitísimo. De repente tens que escribir, estás aí... ¿sabes? Sí, un pouco agarrotado. Hai que ser un pouco máis peripatéticos, a ir a pasear, e falar camiñando, e escribir. Para min escribir camiñando, que para iso o móvil é útil, non? Que a mí me permite estar, pois eso, coller unha idea que che ven eso, pois moitas veces estás igual no coche, conducindo, cantas veces, non? Pois colles e ala, un WhatsApp pa ti mesmo e gravas iso e aí queda, por se despois os recolles, non? E despois, o proceso de escrita, por exemplo, que tes esa idea, non? Digamos, a idea que grabastes no WhatsApp, o proceso de escrita, digamos, para chegar a un texto, entendamos a unidade mínima de un poema, neste caso, é un proceso repentino ou é longo? Quero dicir, é como tes unha idea que vas debullando xunto con outras ideas ao mesmo tempo, ou é unha cadea na que entrou este texto, vou intentar pechar este poema, ou é unha cousa máis híbrida e a veces que é dunha forma ou doutra. Poñamos por caso, hai sempre se fala, non, cos artistas musicais. Esta canción la escribí en 15 minutos, non? Sí. É moi habitual, de feito, hai moitas cancións que escribiron así cancionacas. En cambio, hai outras que como, tío, teño esta cousa e teño que estar dándolle voltas porque eu sei onde quero chegar, pero non son capaz. Como é, digamos, é máis repentino ou é máis longo? Pois hai das dúas. Hai repentinos dos que saen aí pois non sei, como unha fervenza, pero sempre me gusta desescribir. Eu sempre digo que paso moito escribindo e paso 50 veces máis desescribindo. Son moi pesada niso. Cada vez máis. Cando dis desescribir, a que te refires? A quitar, a cambiar, a editar, a cambiar, de feito, pois agora que estou, bueno, cun libro que xa publicara e que igual o republico,
pois estou vendo cantidade de eivas, non? De feito, unha das cousas que tamén me decepcionaba, que antes me preguntabas de publicar, é que verte a ti mesma por escrito ás veces tamén impón bastante, non? Porque é como unha palabra moi definitiva. E eu sempre me pregunto, para que escribimos, non? Para que escribe o ser humano? O sea, estes monos sapiens un pouco petardos certas cousas, para que escriben tamén? O sea, para que escribimos? E claro, a escrita sí ten moita, bueno, pode ter moita prosapia ao seu redor e tal, pero a fin de contas é unha comunicación que temos co exterior, co espazo exterior, non co que está fora de nós. E entón, para min, claro, é moi importante que haxa non comprensión, porque teño sido críptica deliberadamente moitas veces deliberadamente críptica, pero sí é certo que ao final ten que ser significativo algo, non? Mesmo que sexa unha faísca nada máis en todo un texto. Entón, si lle dou voltas. Ás veces, xa digo, saen así a fervenza e outras veces teño textos que están moito tempo macerando, moitas ideas que están aí. Levo con varias que fermentan ata que me fermenta a min a cabeza, porque apetéceme sacar algo realmente que sexa co que me identifique ben. Raras veces pasa co que teño publicado. Raras veces pasa. A min sí. Sí, Pero sí. entendo que estamos falando de algo... De Corríxeme. libros en xeral, non? Sí, pero estamos falando de algo porcentual. Estamos dicindo Sí. o sea, a túa relación ca túa obra non é hasta aquí, todo o que hai antes, nego. O que está por vir é o que Estíbaliz. Non, entendo. Non, Que hai que cousas va. que dirías... Sí, salvaría algunha cousiña, pero bueno. Unha cousiña, pero... Sí. Pero a ver, Estíbaliz, por favor. Pero Sí. Claro. Sí, en serio. Sí. Pero iso pasa moitas veces, non? É como cando te ves a ti mesmo. Eu esta entrevista non a vou volver ver nunca máis. Claro. Nunca me vexo, nunca, non é por mal, non é por ti, No. nunca me escoito, nunca me vexo, non me gusta a miña voz falada, non esa relación que temos coa nosa propia voz, e a fin de contas a literatura é a nosa propia voz no espacio e no tempo, fixada, non? Fosilizada como un ámbar. Pois ás veces é incómoda ou ás veces é como, isto podía estar dito, igual é perfeccionismo, pero Sí. teño unha relación difícil ás veces co que publiquei, pero non quere dicir que non vayan vir tempos mellores. E que valor lle das ao o sea, fora de que poderas o sea, que ahora podes miralo e verlle o que ti detectes aí, que valor lle das ao ter feito toda esa obra ata agora? Como ese momento de sentarse na mecedora diante do porche e botar a vista atrás, sabes, tal, aí como Valoro? Como valoras? Pois para min é para min son principiante. Son como na canción de Bowie, non? Absolute beginner. Son unha completa principiante na literatura. Sempre me considero, non sei, teño unha historia aí de namoro dende nena. O primeiro que quixen ser sempre foi escritora, pero para min estou sempre como nun perfeccionismo, quizáis un pouco xa irritante, pero é así, véxome así. Non vexo unha obra acabada aínda, non creo que hai algunha idea que é boa, pero... A eso tamén me refiro, sabes? Que sínteste no medio, sínteste máis no medio, no principio, ou en que punto dese algo que é o que pensamos que vamos a facer? Pensas no que vas a facer? Sí, penso moito máis no que vou facer que no que fixen. Sí, de feito a min cando me piden textos, por exemplo, sempre me gusta facer algo novo, non coller do que teño, non? Hai moita xente que, claro, colles algo xa feito, que realmente é máis cómodo. A mí sempre me gusta o desafío, o novo, vou facer algo novo. Creo que me ilusiono rápido nese sentido, porque sempre me apetece desafiarme, desafiar as capacidades da escrita. Non só en poesía, tamén me interesa o relato e o ensaio e noutros formatos, non? Entón, creo que sempre me vexo principiante, pero é verdade que tamén logo é bastante irritante, non? Cando che consideran dende fora como unha principiante, dis, bueno, levo
pois non sei, levo 25 ou 30 anos casi nisto, non? Tampouco é quero dicir, é normal que tamén haxa xente que me vexa xa como pasada, non? Como veterana fora, xa. E a visión, non, falabas antes da idea do xogo, non, de como cando se empeza esa idea de xogo, non, de ver o mundo así e tal, frente ao feedback que che vai chegando, non, de, pois, tes un nivel de exposición alto dentro do sistema literario, hai críticos, hai críticas, hai reseñas, hai xente que di unha cousa, que opina, que tal. Eso a hora de sentarte diante da folla ou simplemente a idea de que proxectos que vas a estar agora, eso nótalo no pulso, o sea, chega a tenasarche incluso esas ideas preconcebidas que pode ter a xente sobre o que as expectativas que genera sobre ti. Ou cando a hora de sentar estás ti volve ser o inicio outra vez de todo, estás libre, non hai A ver, libres ninguén mirando por riba do ombro a ver que estará facendo. sempre está alguén, non? Pero creo que máis un desdobramento de nós mesmos que a propia crítica, non? Sempre hai alguén, claro, que está por riba do ombro dicindo que Pode estás ser a crítica ou pode ser incluso xente, joder, pues calquera persoa lectora, non? Que che di, como me gustou esta cousiña que fixestes tal. Guai, pero, sabes, igual, sabes, non sei, hai tamén ese rollo, como che condiciona, vai. Eu creo que, a ver, as críticas sí afectan, claro, poden afectar, pero eu sempre me vexo bastante non sei, bastante inxenuo ou bastante o meu rollo. Quero dicir, ás veces, de feito, preocúpame, non, que moitas veces tratei temas que foron igual un pouco frikis no seu momento, que a mí me interesan moitísimo, que me parece que son cruciais na literatura, en xeral, non só na poesía, e non sei, a sensación das expectativas ou de cubrir certa... Non teño moitas, porque creo que tampouco hai moita xente que espere que faga cousas, non vexo que haxa unha expectación de o novo libro de Estíbaliz, cando chegará, non. Entón, tampouco sinto esa presión, quizáis, non, de un amplo lectorado que teño que satisfacer ou que... Non. E de feitos, non. Gústame moito andar nas marxes, a verdade. Creo que son bastante marxinal en xeral. Como é a túa relación cas persoas lectoras? Quero dicir, como agora xa levas, eso, 25, 30 anos escribindo, hai xente que nos flipa o que faz, quero dicir, como é esa relación? Tes un perfil de persoa lectora de Estíbaliz ou vas sacando así algún fío de que nos vai unindo a todos, non sei. Sí. Non, a ver, non. Non, realmente eu creo que, a ver, non teño unha exposición moi alta porque en Galicia un pouco, pero non publiquei moito en castelán, non publiquei nada en castelán prácticamente, só teño un libro, entón fora simplemente por ir a festivais ou cosas así algunha vez, pero non teño unha idea de lectorado, non hai unha homoxeneidade nese sentido, non? Tamén me gusta que sexa así, non me gusta pensar, gústame moito pensar nos lectores, pero como bueno, non sei, en algún momento, non, pois a primeiros do 2000 empecé a escribir coa idea da fisicidade, non, da física da páxina, de estás aí e eu estou aquí, non? E estamos no mesmo chollo por un momento, non? Estamos no mesmo onde imos, non? Gústame esa complicidade coa lectora ou co lector que non coñezo nin quero coñecer. Bueno, igual sí quero coñecelo, pero vaya, que non estou pensando niso cando escribo, non? Me gusta esa idea máis que nada polo fascinio que ten, pero non penso nun lectorado, non... A ver, a xente sí me comenta moitas cousas de ciencia, por exemplo, ou de que lle gusta, pois sei, algún poema en concreto, pois por como trato, porque meto cousas, non sei, había tempo, me acordo, hai moitos anos que escribía textos nos que metía, interpolaba como fragmentos de enciclopedias ou de Wikipedia ou de... polo medio, non, estaban en cursiva e estaban escritas pois cousas como definicións e eu escribía como a parte poética en contrapunto. Eso, hubo xente que me falou diso, non?
ou dos xogos de palabras, que creo que tamén abusei moito deles, e creo que xa é un abuso, non, de toda a publicidade, toda a literatura, non, os xogos de palabras, creo que hai unha morte por xogos de palabras, pero si houve xente que me comentou esas cousas, non, o humor, en algún caso. Joder, que humor, que tes un humor tan fino, tan bonito, tío, tan ben feitiño, tío, que... Pois que ti mo digas, Samuel, que No, caramba, joder, tío. caramba. Pois moitas grazas. Sí, sí. Non o sei, eu ás veces creo que tan fino que igual xa se esvae, non? Pero sí me gusta iso, e claro, agradezo moitísimo que de súpeto saia unha, non sei, estou lembrando agora unha vez que saín fora dun local do Gómez Galloso, precisamente, que era nun recital por Palestina, cando empezou, cando continuou todo isto desta vaga, non? Desta vez. E había unha rapaza fora e me dixo, pois, encantoume o teu libro das neuronas irmás porque, bueno, faleceu unha irmá miña e, claro, atopar un libro que falase, que tocase algo diso, pois, e me quedei flipada, porque é un libro que non ten moita publicidade, non... E foi unha cousa, claro, nese momento floreces un pouquiño por dentro, non? É como cando o que dicía meu fillo maior, que dicía que cando facía matemáticas cando era pequeniño, pequecho, dicía que me pasa un resplandor polo corazón, mamá, me dicía. Era unha frase que me parece tan bonita, non, con 5 ou 6 anos, porque lle saía unha suma. En ese momento, pois a min tamén me pasou un resplandor polo corazón, non? Con esa persoa sentín que, bueno, pois que empatizáramos un mínimo a través de algo en un momento que eu descoñecía, pois fun significativa para ela, a min iso pareceme grandioso. É grandioso, pero non me pasa todo, non me pasa... É que é super curioso o proceso da escrita, quero dicir, porque é un proceso que contrólalo moito, ti escolles as palabras, escolles a forma, si podes cunha editorial, pois das a formía que queres ao produto tal, e despois é un descontrol total. Porque aí queda ti non estás nada presente no proceso de lectura, é como un misterio, de repente, pese a todo ese descontrol, hai unha conexión, é como, non sei, é maravilloso. Sí, eso é bonito, sí. A verdade é que sí, pero bueno, a mí non me pasa moi frecuentemente, por iso os lembro, quizáis, non? Cando chega alguén e che dixo, asíname este libro que me gustou moito, e dis, caramba, ese en concreto, que non me parece moi ala. Escoita, falabas deso de mirar para adiante, do que estás pensando, en que me andas, Estíbaliz? En que me ando? Pois, a ver, teño moito, como dicía, teño unha chea de... O que queiras se poidas contar, que decir, aquí tampouco vamos a... Digamos que estou nun momento vital no que teño, a ver, pasei momentos moi, bueno, persoalmente, non, familiarmente, con moitos dós e moitas perdas, non, e moitos cuidados, moita falta de tempo, precisamente por cuidar de persoas dependentes de min, non? Eu pasaba a pandemia con 3 pares de ollos mirando para min, non? En plan, que? 3 pares de ollos. Bueno, se contamos unha gata, 4 pares de ollos. 4 pares de ollos. Claro, sí. Entón foi así un momento moi, bueno, que a mí me paralizou moito e de feito, pois levo moito tempo con ese do en riba, non? Moito tempo, moitos anos, non? Os dos tardan moito en curar as perdas, non? Falo. Pero digamos que neste momento vital eu teño moitas pestanas abertas na miña pantalla. Teño demasiadas pestanas abertas que quero ir pechando porque son, pois iso, proxectos, iniciativas que teño dende hai moito cocéndose, poemarios, libro de relatos que levan moito tempo, ensaio, traducción, bueno, algunha cousa máis aí de libros que teñen que sair, non? Que querería xa darlle esa formiña, ese momento editorial que a min xa digo eu que menos quizáis se me dá ben. Eu son máis introspectiva e moito máis introvertida e realmente pois ese momento de extroversión que pide o sistema editorial a min bueno, sempre me deixa un poquinlo paralizada, non? Estes son proxectos que veñen xa destes anos atrás, que dicir, sí, moitos, de moitos anos. Pero o sea, son proxectos que se están facendo que se están facendo. Gústame esa pasiva.
Gústame esa pasiva reflexión. Estánse facendo. No, dijo que pronunciei mal, era que están pode ser que estean facendo, joder, que pantas esas tantos que estean facendo un pouco de dique ou de presa contra as cousas novas que a mí que se están interesando agora, quero dicir, Sí. porque Sí, Sí, se no. ve que estás no hallo, que comprendes ben a situación. no, Igual. é que me dá a sensación eso de ostras, gustaríame poder poñerme ahora con algo, pero é que Pero teño iso pendente necesito que... pensar esto, claro. Sí, son cousas como que tes que solucionar xa contigo mesmo, non? Contigo mesmo e con outras persoas que tamén están detrás, non? Bueno, Pero claro. sí, pero sobre todo por esas persoas. Pero é certo que hai un momento aí Castor e Dique, non? Que ten aí unha presa feita Sí. e que xa queres andar aí roendo noutra madeira. E hai algunha cousa así que andes, algún xénero literario ou incluso na parte de música, así que queres experimentar, que queres que sea bueno, sí, tamén estou en música. Sí. realmente entrar en algo no que non andiveras ata agora. Sí, estou grabando cousas musicais, sí, xa levo tamén bastante tempo, bastantes meses, pero sí, estou grabando cousas con textos meus que mesturan dende música, dende música clásica e medieval un pouco así como son eu, non? De curiosidade un pouco macedónica, de Macedonia, así, macedónica non no sentido grego, senón no sentido de variar, surtido. Sí, non de... Sí, non de... Non a curiosidade, non de a curiosidade Macedonia. de Alexandre de vamos Non a chegar curiosidade esta de illa. Alexandre de Macedonia, Sí, exacto. no. Non, senón Macedonia de Froitas. Entón, esa curiosidade macedónica de andar, pois, dende a Idade Media, que me gusta moito a música da Idade Media, collendo cousiñas de aí ata, pois, cousas contemporáneas, clásico, tamén cousas de música electrónica, non composta por min, pero sí con letras miñas. Ostras. A ver. Sí. Ostras. Como estás? O sea, ostras. A ver. Vaya modo, sí. Sí, como se entra aí? O sea, creo que simplemente de como se poñen en conxunción todas estas niso no Bueno. que estás agora mismo ou xa, non, xa estás grabando cousas desas. Sí, teño cousas grabadas e gravarei. Bueno, o de música electrónica igual vai nunha parte, porque creo que é algo bastante diferente, pero todo o demais sí, iría todo vai todo xunto pois non sei, nunha plataforma, sí, sí. Como conxugo, Bueno, como se conxuga todo, pois non sei. A ver, o que me interesa tamén, a mí sempre o que me interesa é mesturar eu gravar audiolibros hai anos, na pandemia, gravara pois un que fixera sobre Maruja Maio, non? Para Galicia Futura, Constelación Maruja, que se podía descargar libremente, Constelación Maruja que muta noutras. E tamén sempre me interesou esa voz falada, claro. Entón, para min a música tamén ten ese punto de andas poñendo aí cousas. O Bandcamp sí que está aquí, o de... Sí, bueno, o Bandcamp que ben ecléctico, non? Sí, hai un audiolibro. Entón sempre me interesou mesturar coa música cousas que sexan faladas, non? Tamén algo de poesía ou algo de física, non? De astronomía e de astrofísica que vaya no medio desa grabación. É dicir, seguir interpolando cousas que teñan que ver co que motiva eses temas, non? Que moitos deles están vertebrados por cuestións de física, basicamente, de astrofísica e de física cuántica. Claro, e aí, ahora mismo, o sea, sempre oscilas entre ambas, sempre oscilas entre o microscopio e o telescopio. Quer dicir, sempre están ambos presentes ou notas que hai épocas na que a mirada é para fora e outros que a mirada é ao pequeno? Que bonita pregunta. Pois, sí, sempre ando nese zoom do grande ao pequeno, sí. Creo que esa mirada, ese sair fora, non? Que fai a poesía sobre todo, pero tamén o relato, tamén todo tipo de literatura é un sairmos fora, non? De nos mesmos. E de feito, esa ollada, esa perspectiva astronauta ou cosmonauta, non? Como me gusta dicirlle, que é tan recente na nosa especie, porque dende hai moi poucos anos que vemos o planeta como é, dende fora, non? Antes
eran especulacións, eran mapas, eran equivocacións e malentendidos moitos tamén, pero só dende hai moi pouco tempo. Para min esa ollada foi trascendental para nós, non? É algo que intento verter no que escribo, porque é xusto como entendo a poesía, ese orbitar, ese sairmos fora e vernos a nos mesmos, pois ou ben cun telescopio ollando para fora, ou vernos dende fora para baixo, ou ben tamén introducíndonos no máis pequeno, non, que hai en nos, non sei, introducíndonos nesa man que escribe e que tamén ten pois eso, esas moléculas, esas células. Sempre oscilo niso e non me vexo que haxa épocas máis microscópicas ou telescópicas, e que realmente creo que esa gradación constante, non, de ir dun lado para outro, de sair, entrar, introducirse, sair, volta a orbitar, volta... Creo que é un xogo bonito. Eso te lo presente no teu proceso de escrita ou tal, a ese punto de, se incluso falo sobre a parte micro, digamos, estás dentro de un texto, hai esa capacidade, digamos, para salir e ver ese texto desde moito máis alá, sexa espacialmente ou incluso no tempo, ou incluso tamén sobre a tua propia historia, a tua propia vida, tes ese momento, digamos, de poder velo en todos esos planos diferentes. Pois creo que me gustaría, creo que aspiro, creo que sería bonito chegar a iso, non? E non a través de sustancias, non, porque sempre se fala, se pasa ayahuasca, non me interesa. Sales de ti, estás ti aquí ao lado e tal, sí. Non é esa. A min interésame polo coñecemento, polo saber, por ese abismo ao que nos enfronta moitas veces o coñecemento ou a filosofía en sí, non? Nese sentido, sí creo que me interesa moito a filosofía, non? O que tendo a ser algo filosófica, mesmo sen pretendelo, porque sí que aspiro a eso que estás dicindo, non? A poder situar pois esta rebanda, non, de vida que temos, que é pois iso, bueno, xa se metaforizou de moitas maneiras, non? Un resplandor entre dúas escuridades ou como queiramos chamalo, pois este misto que temos agarrado agora e que pois coincide que estamos cunha serie de animais, de persoas, de momentos, de políticos, de especies botánicas, bueno, coincidimos aí, non? Coincidimos con todos estes eucaliptos. Xusto, non? Sí, tocounos a era dos eucaliptos, que moitas veces pensamos que sempre estiveron aí, non? Tamén foi un shock saber que o eucalipto non era típico galego. Para mí non foi. Sí. Para mí non foi. Hai un pouco deso, Hai un pouco diso, Verdad, é unha cousa que dis, pero como que os eucaliptos viñeron de Australia e hai 150 anos non había eucaliptos? Que me estás contando? Se é unha cousa super nosa. Non, claro. Pois ter ese zoom, non, esa perspectiva, creo que é importante, creo que me gustaría moito acadala pois a través da lectura, a través do coñecemento, a través de pois da escrita, sí que me gustaría chegar a iso. Estíbaliz, no sé si para ir pechando unha cousa. Ahora xa tes todos os anos de carreira, de camiño andado, veña moitos máis, que eu seguir ainda que ti tua obra renejes dela, basicamente, que aprendas lume, que fajas unha pira con todo perfecto. Sí, eso dicía ao final de Pan, dicía, podes botar a arder este libro, non? Pensando niso, inflamable, que comentábamos no ao principio, non? De que comentabas ti ao principio, de que ao final que tamén che van poder ler xente que ainda non naseu, a esa persona que ainda non naseu e que en algún momento chegue este vídeo ou a este podcast que tamén estará subido en audio e demais, esa persoa que chega descubriu e de repente estás metendo un atracón de Estíbaliz porque che descubriu dentro de 50 anos, digamos 70 anos, 100 anos, 200, está buscando todos os rastros que hai na rede de Estíbaliz e chega agora este momento. Darías algún tipo de recomendación co respecto ao que levas visto e feito? Que dirías a esa rapaza, a ese rapaz? A ver, vaya por diante que non creo que iso vaya a acontecer. Non creo que é altamente improbable. O cal non quere dicir que sexa imposible, pero é altamente improbable. Non por ti. Pero non, eu penso que todos estes rexistros que estamos facendo na nosa era
Non se lles vai dar importancia que lles damos nós. Nos No, pensamos no, moito no, na no. Eu non posteridade. estou dando ningún tipo de importancia. Non te Non, preocupes. Non, todos os non todos estamos damos. falando de importancia. Non estamos falando de Non, importancia. Estamos falando de conexión. Estamos falando de outra cousa. Estamos xa, falando, e a min esta movida que me acabas de soltar, de que é moi pouco probable, non xa sei. che O descongelei sea, o día, o non? sea, un argumento que nunca esperei que salira da túa boca. Probable, porque, a ver, quen se vai dar un atracón dunha persoa, que va, non, somos materia escura, eu sempre Pensas que parto non vai diso, haber non? Estamos aí, pero non se nos ve, e somos Alguén- indetectables, non? a gen preparando a súa tese dentro de X anos ou moi pronto tal. É o que che quería preguntar, así que Sí, enseñanza diría. podes destilar aí do teu paso ata agora polo mundo da literatura e da poesía? Eu vou dicir do meu paso polo mundo, así para poñerme xa Veña. sensacional. Pois, que lle podo dicir? Persoa que estás dentro de 200 anos intentando descifrar o que queremos dicir, porque xa non se nos entenderá, Sí. e probablemente estará todo perdido. Pero bueno, se hai alguén, primeiro, alégrame que lográramos que Altri non fose adiante. Oh, vamos aí. A ver se estamos aí, a ver se estamos nese Vamos futuro. aí. Por outro lado, pois, se tes unha paixón e se tes unha curiosidade, a ver, non quero dicir desas frases típicas de Cunca, de Mr. Wonderful, de non deixes de soñar, non, o mundo é moi cabrito, o mundo é moi cabrito. A socioloxía, as presións sociais son moi cabritas, non? E realmente condicionan todo. E moitas veces pode que te esforces moitísimo e non chegues a nada. Eu non, por suposto, non compro para nada o discurso da meritocracia, non creo que as persoas que están no alto sexa porque o merecen, nin porque traballaron máis que outras. Hai moita xente que nunca conseguirá nada e o fai moi ben. E iso é triste. Por iso penso que hai traballos, como que fai o salto, non? E traballos de xente que sacha nas marxes, que sacha nesa materia escura, apaga as luces e sabe ver outras estrelas, non? Que están aí e que non son luces artificiais. Entón, eu espero que dentro de 200 anos a xente volva a ver a Vía Láctea, que volva a ver cousas que estaban marxinais, escondidas, agochadas, que poida e saiba reinterpretar a historia moito mellor. Confío realmente en que a lectura siga sendo parte da conexión entre as neuronas humanas, que a curiosidade siga sendo un motor de coñecemento e que iso, saber ver na escuridade, non, esa materia escura que está aí, que non detectamos facilmente, ou esas estrelas e constelacións que xa non vemos, pois que a xente saiba rastrexalas, que haxa máis detectives curiosos e curiosas no futuro. E do meu paso polo mundo, pois que dicir que eu fui unha persoa bastante feliz. Creo que podo dicir que disfrutei moito da escrita, que puiden máis ou menos vivir ou sobrevivir, gañarme a vida sen perderme a vida do que me gusta, e iso é unha xoia. Que maravilla, Estíbaliz. Que maravilla. Moitas gracias. Moitas gracias por vir aquí. Só teño unha última cousa para preguntarche. Espero que isto sí que tiña fundamento. Creo que sí. Podes dicir, para despedirnos, a túa avoa é artista do circo en ruso? Xa esquecín, tvaya babushka. Xa esquecín. Iso estaba nun blog posto. Mira onde fuches, Wayback Machine, ou onde fuches, mira. Eso estaba dentro das cousas que estaban na Elga. Estaba posto estaba na Elga. Vale. Sí, que estuve revisando todo e tal. Estivo tamén nun blog. Non sei o que teño na Elga, pero estivo tamén nun blog. Tvaya babushka, xa non me acordo, circa artistka, non está bendito, non. Tería que miralo, tería que repasar o meu ruso, que está moi enferruxado. Pois agora ven unha época maravillosa para preparar, para quitarlle ferruxe ao ruso, que o verán. E con isto vou despedir o programa de hoxe. Estíbaliz, moitísimas gracias. Convido a todo o mundo a que che siga a pista. estíbalizespinosa.com, aí teñen as ligazóns as túas diferentes redes, forma de contactarche e de encordearche. Están ao link tamén ao Bandcamp, teñen todo o material que queran por aí.
Podense seguir a través das diferentes plataformas. Existiría xente. Ahora vai haber unha serie de impactos aquí ahora mismo de URLs que vou poñer. Estivalisespinosa.com. Agora, ide ao salto.gal, suscribidevos, como di Estíbaliz, é moi necesaria a labor que está facendo a xente dos saltos, que volvo a lembrar, está a campaña ahora mismo de goteo en goteo.org, a campaña dimos un papel araltri para apoiar o traballo que está facendo o salto con respecto a esa aberración que queren montar no corazón do país. O resto nada máis, vou non lembrar que moitas veces pásaseme por riba. A música está de fondo, que escoitades ao principio do programa é dun grupo extinto, que é Camarada Nimoy. Camarada Nimoy. Podes encontrarla para descargar de balde en camaradanimoy.bandcamp.com. O máximo, esta banda, un proxecto que pasou uns anos por Galicia, deixounos unhas cuantas joyas e aí as tendes. Despois, dicir, eso, ahora este último programa, antes do verán, que é moi raro, porque despois a xente escoitará en podcast e realmente non escoita ordenado, e a sensación de verán, tempo, se isto estamos en xuño, é un pouco así. Pero bueno, para a xente que lle interese, eso, volveremos xa no outono, cando a este señor xa non teña tanto claro como está tendo agora mesmo. Podedes seguir, bueno, estar pendientes do tema tanto no salto como na miña web ou na miña newsletter. Tendes lejasóns por aí abaixo en paris.gal, podes encontrar para suscribirvos e demais, para seguir un pouco toda esta vaina. Mais, Estíbaliz, moitísimas gracias por compartir este 16 de xuño, este día de Ulises, sabes? Sí. Con todo o que significa, eu aquí falándoche de... Leopoldo Manía Barnier, no, Leopoldo Manía falándoche de Barnier tamén. Xa, bueno, todos estamos compartindo este espazo-tempo. Ten delito. E os demais, nada, gracias por seguirnos, coitarnos, vémonos pronto. Saúde. Chao, chao. Gracias, chao.